O Concello da Pobra e o Centro Sociocomunitario amplían o programa de embellecemento saudable tras o éxito logrado este último ano. O éxito logrado nos talleres de embellecemento saudable impartidos no Centro Sociocomunitario da Pobra do Caramiñal fai apostar ao Concello pola posta en marcha dun segundo taller para mellorar a calidade de vida dos maiores. Así o anunciaba o director do Centro Sociocomunitario, Ricardo Lago, durante a entrega de diplomas dos cursos de musicoterapia e risoterapia. Como saben, o programa este é un programa de embellecemento activo. Intenta potenciar o que é o embellecemento activo e trata, sobre todo, de intentar pues, que a xente pues, viva dunha maneira activa, de que se poida valer por si mesma e evitando, si é posible, o deterioro físico ou cognitivo, ¿no? Que evitaría pues, os procesos de deterioro. Embellecemento activo. Como di a palabra, activar, trátase de activar, de mellorar o rendemento, sobre todo, das capacidades cognitivas. Hai unha frase que a mí realmente gustame moito, non? Que é importante engadirlle anos á vida, ir cumplindo anos, non? Todos queremos ir cumplindo, pero tamén, para mí, ainda é máis importante engadirlle vida aos anos, porque os anos que iramos a uno, bueno, vámonos cumplindo, non? Pero é importante tamén que teñamos calidade de vida, e esa, pois, dáselle mediante este tipo de talleres, non? A gran demanda que obtiveron estes talleres e a satisfacción lograda polos participantes fixo pensar o Executivo Pobrense na necesidade de continuar con este tipo de talleres dirixidos aos maiores, polo que se van retomar despois do verán. Para nós é un gusto estar aquí, realmente ver a xente con esta vitalidade e con estas ganas de facer cousas é para nós un prazer. Despois do discurso que fixo el sobre... Bueno, o importante que é manternos, de intentar evitar que cos anos pois, nos vayamos pouco a pouco desactivando. Creo que estes talleres son moi importantes. A verdade é que me impresiona cando fala do número de horas de talleres que se fan no Centro Social. A verdade é que é un gusto que aquí na Pobra haya tantos talleres e sobre todo que teñan tanta afluencia e tanta xente, non? Creo que iso é importantísimo e importante que, ainda que os anos vayan pasando, non nos vayamos quedando na casa. Que salamos, que creo que isto é moi importante tanto para manter o nivel cognitivo como para relacións entre nós, entre veciños, amigas, un punto de reunión, un pouco, creo que seguro, pola maneira de saludar que tendes aos monitores xa sodes unha pequena familia de alguma maneira. O alcalde de A Pobra destacou que os talleres se realizaban cunha chega da deputación de 3.000 euros. Este ano ampliarase ou ser distribuída polos propios concellos. Como alcalde, como goberno, como director do Centro Social, o que nos interesa é que os esforzos que facemos, grandes ou pequenos, se sean para que den créditos, para que realmente signifiquen algo. E neste caso, pois, pola afluencia que teñen, moitas veces invertimos en actividades que non teñen tanta afluencia, resultando un medio pequeno fracaso. Aquí temos a garantía e a seguridade de que ires a disfrutar, de que os vos vais a ser utilizando, entón, que dúbida temos en seguir ampliando isto? Absolutamente ninguna. A subvención antes a daba a Diputación a 3.000 euros, e como eran 3.000 euros, pois sí, nos quedamos 3.000 euros. E tan siquiera pensábamos si máis e menos. Ricardo nos propuso máis, este ano non hai subvención da Diputación, nos dan todo xunto. As de embellecemento activos, de culturas, de deportes, todo xunto nos dan. E que distribuamos como queiramos. Ora xa non hai, porque ser 3.000 exactamente. Pois vamos a subir un poquinho e mellorar un pouco o servicio. O taller de musicoterapia foi impartido por Ignacio Crespo, profesional de recoñecido prestixio. A Cruz Vermella encargouse de impartir o de risoterapia.